de Ávila Francisco Piñeiro ten acadado xa premio Accesi en poesía polo poema Ai de min para dela e en dúas ocasións nos certames 9 e 10 o primeiro premio de narrativa. Moi boas noches, señor membros do xurado, señor alcalde. Primeiro decir que para min é un orgullo volver a estar con todos ustedes despois de 4 anos consecutivos. Hai xa non hablo aos premiados e seguir animando aos para que participen. O meu relato titula Os pétalos da lila. Por coincidencia, ubícase no tempo na posguerra. É un relato no que está documentado en feitos reales, con personaxes reales que intentaron agocharse e sobrevivir nas montañas astur-galaico-leonesas. Moitos deles sin máis delito que intentar defender as ideas que o povo votara. Algúns deles eran veciños de Paradero. Vou ler un anaquiño. O protagonista que fala é un home maior que vive en Barán, que se chama Ramón, o cruzado, lógicamente non o busquen porque non atoparán. Dice, no ano 36 eu cumpría 13 anos. O 20 de xullo, lembrome ben, apareceu o alcalde de Sarria reclutando milicias para organizar unha partida de gardas. Alá foron uns para un lado. Despois chamaron a filas a 5 quintas para outro lado. Tamén se foron. Secuestraron a xuventude da parroquia. Dos que quedamos no medio ninguén se acorda. O mesmo ocorre colaborador dun árbitro dun partido de fútbol de Ensal. Escoitanse calumnias de todo. Hai que fiar moi fino. Só precisan que un berre penalti para que os demais ruxan como a león nun circo romano. Os humanos en manada somos moi peligrosos. Pero se non hai árbitro, suspéndese o partido. Segueu Ramón, dixo, eu medrei no medio do lume. O mesmo levaba comida e recados aos do monte que lles lía as cartas aos pais dos que andaban no frente. Eran letras que facían chorar as pedras. Nos dous lados estaban á forza. Todos eran vecinos. Os do medio tiñamos os mesmos compromisos con calquera deles. Había que matinar na maneira de salvar a maior número posible de vidas. Por eso arrimei ao peixe meirando, meténdome nas contrapartidas. Entrecruzouse usted nos dous bandos. Compría facelo. Neste caso, o fin justificaba a forma. Asañáranse en vinganzas inhumanas. No Inquio, por exemplo, aparellaron cun albardo ao médico, ataron ao rabo dun cabalo que voltou aos 2 días para a corte con os restos. E aquí mismo en Barán mataron o autor da carta que ti tiñas na mochila, o Emilio Golás, o Villa, mentre lle daba un colo ao seu sobrinho. Mais despois, eu mesmo, como a todos os veciños, vímonos forzados a arrincar a palla dos palleiros para queimar a casa de quen os delatara. E non conto máis, porque se me avinagra o sangue. Eu non conto máis. Espero que o lean e que non se desavinagra o sangue, simplemente que coincidan coa miña idea cando escribín, que sexamos capaces de conciliar as ideas e que nunca máis exista a violencia. Moitas gracias.